xente, quedanme claras un par de cousas, non? Os gandeiros sacan a pasear os seus tractores para facer turismo, tiran o leite por exceso de beneficio, o hospital público de Vigo abre as súas portas con total normalidade, sin queixa alguna, o inicio do curso escolar está a ser exemplar, como seguramente asegurará o voceiro do Grupo Popular en breve. Imagino que o sol e unha cálida brisa lucen estes dous últimos días de verán. E supoño que, en consecuencia, o Parlamento de Galicia é unha caixa de grilos no que se fala de realidades paralelas, non? Porque o pobo galego sabe que a realidade que vive cada día é moi distinta a que o presidente dos galegos se esforza en amosar. Onte comenzou o curso escolar, como aquí se decía, un curso escolar en educación secundaria que comeza para máis de 200.000 alumnos e alumnas de Galicia. O xoves pasado fixo en educación primaria, tamén para máis de 200.000 alumnos e alumnas desta etapa educativa. E é un inicio escolar con máis alumnos, contrariamente ao que se soe decir, nun país que adoece dunha seria crise demográfica, pero con menos docentes, con menos aulas, con menos recursos e con menos escolas. O curso se inicia en educación primaria con un incremento de un 1,1% máis de alumnado en educación primaria. Na educación secundaria obrigatoria se inicia con un 0,6% máis de matrícula. En bacharelato se incrementa un 4% a matrícula e en FP un 3,4%. Hai máis alumnos, menos docentes, menos aulas, menos escolas. Este ano, o curso escolar comeza con 13 escolas pechadas, fundamentalmente no rural, como sempre, sempre castigado. Comeza con 82 aulas suprimidas, eliminadas. No rural de Galicia, nas provincias de Lugo e Ourense, prácticamente a metade dos concellos teñen alumnos mesturados de diferentes idades e cursos nunha mesma aula. Polo tanto, non solamente se está a precarizar as condicións de traballo do profesorado, a precarizar as súas funcións, a diminuir o número de docentes, cifras oficiais, 1.250 docentes menos nestos 5 últimos anos. Pero sabemos que son moitos máis. É imposible que caden as cifras cunha tasa de reposición na que temos e cos milleiros de xubilacións que se producen cada ano. Menos docentes, máis precarizados, con peor salario, pero que se lles obriga ademais a facer funcións que exceden as súas competencias educativas, funcións administrativas. Son os docentes os que xestionan os bancos de libros, son os docentes os que fan a maior parte do papeleo, o que lles obriga a excesiva burocratización a que os obriga este goberno. Tarefas administrativas, precarización das súas funcións, pérdida de poder adquisitivo e, dende logo, diminución de plantillas. Isto incide na calidade de ensino. Que se van a topar estos 400.000 alumnos e alumnas en Galicia? Como decía ao principio, se van a topar menos profesores que non van a poder facer as tarefas de apoio para atender a diversidade, para facer un seguimento das súas dificultades, para prestarles o apoio educativo que precisan cando teñen calquer tipo de dificultade de aprendizase. Se van a topar un curso, un inicio de curso plagado de copagos, copago no comedor escolar, copago nos libros de texto e tamén un curso no que a solución que se lles dá é a esmola. O goberno anunciou e publicou en pleno verán unha axuda para adquisición de material escolar, despois de telo reivindicado, dende logo, toda a comunidade educativa. 50 euros para unha familia que non supere os 5.400 euros de renta per cápita. Polo tanto, unha parella con un fillo, para poder acceder a esta axuda de 50 euros, non pode superar os 675 euros de salario. 50 euros. O inicio de curso medio para cada familia galega por fillo son 700 euros. Comedor escolar, material escolar, libro de texto, material complementario, unha mochila, un estuche. A primeira mensualidade do comedor escolar, comprar un chándal, son moitos os gastos que teñen que facer unha familia para poder iniciar o curso. 700 euros. Hai familias que teñen que dedicar todo o salario do mes para poder iniciar o curso do seu fillo. Que lles vai quedar despois o resto do mes para poder comer? Bueno, o Banco de Alimentos
As organizacións que xestionan os bancos de alimentos veñen de denunciar un incremento da demanda de axudas neste inicio de curso. Por que? Porque as familias teñen máis gastos e, polo tanto, menos recursos disponibles. Nos imos apoiar esta iniciativa porque a consideramos necesaria, pero moito me temo, sinto ser pesimista, que o goberno non o vai a facer, porque de facelo teria que cambiar radicalmente as súas políticas e non semella disposto a facelo. Máis nada, moitas gracias. Grupo Popular, señor Fariñas.